pretas e mulleres encabezando listas electorais ao Congreso e ao Senado. Non, así somos nós. Así somos nós. Unha candidatura para rachar coa norma establecida. Nos candidatura galega nace para iso, para rachar co bipartidismo enquistado en Lugo, un bipartidismo a dous desde hai décadas, mas tamén con ese outro bipartidismo a catro que nos queren ou pretenden instalar a golpe de tertulias e de shows televisivos. Fronte a iso, fronte a quen quere mudanzas cosméticas para que todo siga igual, nos defendemos o dereito a remexelo todo, ao repensar todo, partindo das capacidades e das potencialidades do noso pobo, da nosa xente, que non son poucas. Nós non queremos cambiar só o cu de quen vai sentar na Moncloa, senón defender a quen leva tempo partíndose o lombo cada día por sacar adiante unha explotación, a súa explotación láctea, aínda cando non ve un peso polo leite que produce. Somos a voz daquelas persoas que levan décadas a vivir no rural como Rosana, como a min mesma, mentres vemos as nosas vilas e as nosas aldeas virse a menos, sen nenos, sen escolas, mas que aínda acreditamos nas inmensas potencialidades que ten vivir do noso agro. Nós somos a candidatura da mocidade emigrada e sabémolo ben, porque unha das nosas candidatas, Natalia Cabana, enfermeira, candidata ao Congreso, non lle quedou outra que coller a maleta e marchar para Londres. Esta candidatura é tamén unha ferramenta para traernos a toda esa xente de volta para a súa terra, para a súa casa. Esa xeración que, ao igual que miña avoa, miña nai, meu avó e meu pai, que anda demais sentado por aí, tamén tiveron que agarrar a maleta nos anos 60 e marchar para procurar unha vida digna fora, xerando riqueza noutros territorios. Eu tive o prazer e a gostosa oportunidade de que meus pais decidiran volver aquí e eu tive o prazer e a grande oportunidade de poder nacer nesta terra. Que non nos enganen, que non nos enganen. A solución aos nosos problemas non a vir da man de quen descoñece a realidade do noso país ou só se lembra del para vir apañar uns cantos votos. Ben o vístedes nos debates televisivos. Non é que non se lembren de nós, é que lles dá igual o que aconteza neste recuncho da península. O futuro da nosa xente, o futuro do noso país está na nosa man. E na posibilidade de que este 20 de decembro sexamos quen de artellar unha voz forte para Lugo, mas tamén para Galiza nas Cortes españolas. E iso o verdadeiro cambio. Rachar con quen leva anos a falar por nós ou quen pretende facelo agora envolto en papel novo. O mesmo can con distinto colar que me dicía alguén de Navia hoxe. Se algo pode mudar o 20 de decembro, Galiza ten que estar. Lugo ten que estar. Non podemos deixar que sexan outros os que negocien de novo o noso futuro, sen ter en conta o rural, o agro ou o feito de que a nosa xente vive dispersa, como acontece na Ribeira de Piquín, de onde eu son, ou na Ribeira Sacra, de onde é Rosana. Queremos mudalo todo, mas queremos, ou mellor, podemos facelo por nós propias, sen dependencia, sen marcos prefixados e sen promesas do que ha de vir, mais que logo non virá. Xa nos contaron moitas veces este conto, demasiadas veces. Agora queremos sentar en Madrid, no corazón de España, para lles dicir, como levamos facendo desde o Bloque Nacionalista Galego desde hai máis de 20 anos, mas agora con máis forza, con máis voz, queremos dicirlles, ollade para nós, ollade, estamos aquí. Querémolo todo e non imos pasar por menos. Queremos deixar de ser a única provincia, queremos que Lugo deixe de ser a única provincia deste país que non ten tren, ou que deixe de ser tamén a eterna esquecida. Queremos deixar de ver a mocidade marchar como a Natalia e defender o noso dereito a vivir aquí,
a vivir na nosa terra, porque estamos orgullosas de pertencer a ela, de loitar e traballar por ela cada día. Queremos deixar de producir o leite máis barato de Europa e de pagar o transporte dunha enerxía que producimos aquí ao lado da casa de Rosana. Queremos deixar de ver como rouban os nosos maiores coa estafa das preferentes e subordinadas, de como nos estafan a todas cada día. Mais para iso é preciso contar con voz ali onde se toman as decisións políticas, porque a 500 kilómetros desta cidade están a decidir por nós, desde o prezo da luz até o prezo do leite, desde o deseño das nosas carreteras ao modelo productivo que desenvolvemos cada día nos nosos postos de traballo. Compañeiras, de hoxe en 11 días, que é o que resta até as eleccións, saíde ás rúas, petade en cada porta e espallade comigo esta idea por cada parroquia e por cada barrio. Esta é a candidatura galega, esta é a voz de Galiza e dos problemas dos galegos, a única candidatura que mudará algo a partir do 20 de decembro, porque vai a Madrid para que o noso país conte e non sexa nunca máis moeda de cambio ou o territorio doce, onde nunca pasa nada, onde ninguén ergue a voz. Levamos moitos anos a reclamar o dereito a decidir. Con nós, repito, con nós, o 20 de decembro podemos comenzar a exercer o dereito a ser, o dereito a existir e, sobre todo, o dereito a seguir resistindo. Moitísimas grazas.